Ola a todos. Neste 18 de abril vamos a celebrar o Memorial Séptimo de Ricotero. Ninguén tiña previsto que este memorial se fixese deste xeito, pero ao tempo estamos descubrindo que podemos facelo, que podemos honrar o mestre dende a intimidade das nosas casas dun xeito total, e que a memoria non ten que ver con outras cuestións materiais. Hai moitos anos, no 2010, fixemos unha homenaxe a Enrique Otero en vida e todos quedamos convencidísimos de que cando cumplira 90 íbamos a facer outra gran homenaxe. Pois ben, este 2020 sería o ano en que Enrique cumpliría 90 anos, no 20 de xuño, e o que non sabía ninguén é que íbamos a estar ahora no sétimo memorial justamente o 18 de abril. Eu, como un dos promotores, pois quero agradecer nestes momentos tan especiais e inesquecibles para todos, pois a colaboración das institucións, das persoas e dos grupos, que como son tantos, é complicado nomealos e así cada quen sabe os que son, e dos centos e centos xa de público que asistiu a estes memoriais presenciais. Pois quero agradecer porque todos somos os que estamos facendo que Enrique Otero siga con nós. E seguirá sempre que haxa alguén que toque algunha das súas pezas. Agradecer a súa familia o apoio para que todo isto se veña facendo do mellor xeito. Agradecer a Asociación de Gaiteiros que este detrás desta lembranza. A outra institución importante foi a Deputación Provincial, que foi a que empezou a apoiar aos grupos que viñan a estas homenaxes e lembranzas. Por suposto, a todas as agrupacións, que deben ser dúcias de agrupacións xa as que pasaron por aí, porque dun xeito totalmente xeneroso estuveron algunhas prácticamente todos os anos. A todos os gaiteiros e músicos da tradición que participaron, a todos os danzantes que tamén os houve, os que cantaron, os coros, en fin, é unha ledicia poder facer estes memoriais e comprobar como a tradición musical e en particular o mestre Otero, o gaiteiro do Fragoso, segue a unirnos a todos unha vez máis. Pois moi ben, gracias e que teñamos un memorial inesquecible e que despois deste haxa moitos outros con vos e compartindo música e tradición.